A ver, a quen non lle pasou isto de ir a Portugal por primeira vez? Entón vas ao restaurante a comer, son tan amables, os portugueses son tan amables que che traen unha bandexa con cousas, non? Pan con manteiga, un queixiño, un paté de non sei que, unhas olivas con non sei canto, e ti dis, oi, que amabilidade estes portugueses, e colles, e ois, mentras agardas pola comida, poste a comer. Paparen esos pinchos que che dan. E logo, cando vas pagar, resulta que dis ti, hostia, isto, todo isto que me están cobrando aquí que é? Pois o que vostede comeu antes da comida, non? Ese aperitivo, ese pan con manteiga, esas cousas tan ricas. E dirás ti, pero, é como máis cobras se eu non chas pedín? E indignámonos todos, non? Porque eu non pedín isto, como mo cobran? Tu pasa a primeira vez. Porque a segunda vez ti xa sabes que se ti lle dis non, non quero, pois retírano e, por suposto, non cho cobran. É dicir, que ti tes a opción de decidir, pois mira, sabes que mentras agardo sí que quero comer, entonces pago, pero non, realmente non quero, retiran e non pagas. Ois, aí xa lle colles o justo, non? A Portugal. Pero resulta que aquí nesta terra nosa temos unha xente que é máis lista. Oi, que lista é! Debeu dir moito a Portugal e aprendeu deles, pero aprendeu só a primeira metade da lección. Entón, ti tes contratada unha tarifa que vale un precio e asegúranche que sempre vas pagar eso. Pero logo de repente cárganche cartos de máis e ti dis, pero bueno, pero que é isto? E chamas. Ai non, é que vostede tiña contratados 25 gigas e agora ten 35. E ti dis, pero eu pedincho, señora. Eu non che pedín. Eu nos contratei. Non, pero que é así? A política da empresa, cal é a política da empresa? Ha de darme cousas que eu non pido nun contrato para cobrarme por elas? Digo, pois entonces eu sabe que vou facer? Eu voulle facer un deseño de nova imaxe á compañía e vou cobrar 3.000 euros por el. Non, pero que eu non pedín. Ai, é que? Pero eu xa o fixen. E xa o fixen, entón agora telo que pagar. Non, sería como unha cousa así de absurda. Por que dis ti? Que podías decir que che mandaran? Pois vamos a facer aquí un coloutro que vos vamos a dar máis gigas, non? E que ti puderas decir, como en Portugal, pois non me fan falta, e sigues ca túa factura. Pois resulta que non. Aquí teste que comer o pan con manteiga sí ou sí. A huevos. É dicir, e se non queres comer non comas, pero telo que pagar a huevos. Por que? Porque eles o din. E como eles o din, pois xa está, non? Evidentemente, pois xa non vou a seguir nesa compañía, nin un día máis. Isto é evidente. Pero o que máis gracia me fai é que se realmente me deran a opción, ao mellor eu decidía. Non. Bueno, pois teño isto, pois podo pagalo. Pero non me dan a opción. Entón ti, cando queres poñer unha reclamación, dinche, non, como non procede, ábrolle a reclamación e cerrolla. E non lle vou mandar nada por escrito porque isto só se pode dicir por teléfono. Hai un montón de cousas que só che poden dicir por teléfono, non chas poden mandar por escrito. Eu creo que isto é unha aprendizaxe moi interesante para mí. De como as ameazas veñen e a veces decimos, non ha de ser pa tanto, non? Aquel día que me mandaron o contrato co cuadradiño para firmar, en donde solo podía ver a cara do contrato e non podía ler as cláusulas que había no dorso, que tuven que pedir que me mandaran a imaxe do dorso, o texto do dorso, e naquel momento, mentras eu firmaba pola cara, podía facelo digitalmente, pero se usted quere ler o dorso, entón vai a ter que imprimir o documento, vai a ter que firmalo a man, vai a ter que escanealo, vai a ter que mandalo. Cando eu vin esa estrategia, eu xa tiña que dicir, por aquí se va a Madrid. E non o fixen. Non o fixen. É certo que non. Pero agora
son eu a que lles digo, por aquí se va a Madrid e por aquí tamén, porque todos os camiños levan a Ayuso. Bueno, R, que magua que en Galicia se fajan estas cousas, de verdad. Ai, bueno, menos mal que eu xa levo bon tempo mirando que hai un montón de compañías fantásticas e que algunha da terriña tamén, así que bye bye, mi picolísima. Arranca.